Bueno, chavales, venga, vamos índonos que non sabemos onde está... Vamos, sí, grabamos, iso que é a luz roja que estamos grabando, non, neno? Moi ben, vamos alá. Perdonad que me he botado un viño así por nervios. Bien, hola... Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis ahí? Que nos estáis vendo desde as vosas casas. Estamos aquí nun programa novo, un novo formato. Moncho, o rei da parrilla. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Que non vos chama a atención porque non é a primeira vez que un tipo de gorra e de bigote dá un golpe de estado. Isto veo para partir de ahora darvos unhas novas ensinanzas no mundo da cociña. No mundo da parrilla, máis concretamente. Hoxe vamos a aprender a fazer un bo churrasco. O churrasco é a base da alimentación galega desde fai séculos. Cando Colón marchou pa... Hombre, carai... Hola... Hombre, Xosé Ramón, carai, que frío estás. Salúdame sempre, que tal, como estás? E logo, como escapaste, ou como... ¿Dónde estabas? Que non sabemos onde estaba. Estaba empezando... Pois fun a cámara frigorífica e pechouse a porta. Que me estás dicindo? Pechouse a porta. Pois sería dunha ventada de aire, ou que sei, unha corriente, ou calcar cosa. Xa avisou o Pemán que iba a haber eventos de 3 a 4 metros. Pero o raro foi que alguén pechou co chave por fora. Con chave? Ai, que desgraciada a xente, Dios mío, querido. E como saliche? Estabas pechado? Como foi que saliche? Pois a tipa da rapaza da limpeza colleu e pois abriume. A da limpeza, que buenas, que necesidade, rapazas da limpieza. A limpieza é básica, gracias a rapazas, senón que faríamos. Bueno, Xosé Ramón, pues nada, estaba eu empezando co programa, pero que sigue ti presentando o programa. No, fai favor, si podes ti, porque eu estou un pouco débil. Queres que te axude? Si podes, si, que eu estou... Bebe un tajiño para tranquilo. Non sei, que non estou moi acostumbrado a... Correcto, non bebas que xa bebo todo. Bueno... Hola amigos, vamos a facer unha receita que nos ten preparada el Xosé Ramón. Xosé Ramón, que vamos a tomar hoxe? Pois hoxe o que imos a... Bebe un pouco, para coller tono, solo... Pero... Sí, un colín, así. Para coller temperatura, xa está, correcto. Aí está. Bueno, pois hoxe o que imos facer é unha bebida moi fresca. Vamos facer unha bebida? Unha cousa moi fresca. Fresca, así como un diputado, así que son bastante frescos. Non, é un alimento que... Pouco máis, mamachicho, que era bastante fresca, mamachicho, aquelas... Estuveras aquí unha mampa mamachicho e te fregara a ti, descongelabas enseguida. É unha comida que así que se pode beber, é dicir, é algo que se... É unha comida para beber, correcto, dame máis pistas. No, é unha bebida que se pode beber e que... Unha bebida que se pode beber, carallo, é unha cosa complicada. Unha comida que se pode comer. Unha comida que se pode comer, correcto. Estás explicando, sí, bebe, que non te estás explicando ben. Dame máis pistas, eu que sei de... Cuidado, modo. Ui, perdón, que te mollaste un pouco. Toma, límpate a caballeta aquí. Pois é unha comida que se pode beber. Jalleja, un rollo. No, é de orixe andaluza, vale? Xerez. No, Xerez non é. É unha bebida de... Nada, viño tinto é o único que se pode. O Xerez non vale nin para botar as plantas, mira o que se dijo. Tío Pepe. Bueno, xa está, vale, xa está. Bueno, pois o que dicía, o que vamos a preparar hoxe é unha cousa que se chama gazpacho. Vale. Gazpacho. Ai, gazpacho é andaluz. É o gazpacho é andaluz. Mira que tengo que ignorancia neste tema da bebida para comer. Eu non tiña nin idea, sabes? O gazpacho pensei que era de Francia. No, o gazpacho que son de Francia son os gabachos. Pero os gabachos... Pois aí é parecido, o gazpacho é un alimento que se pode comer, que é o que vamos a preparar hoxe, vale? Vale. Cuidado, non bebas moito porque se non estás acostumbrado a beber se pode... Non, estou moi a... Non, porque como ves congelado do congelador, pegache un cambio de temperatura e pilles unha neumonía. A verdad que parece que xa me vai coller un pouco. verdad. O primeiro que hai que facer para facer o gazpacho, vale? É quitarlle o xerme que ten dentro o allo, vale? Varlle botar allo. Eso é... Varlle botar allo. Eso, cuidado unha cousa, amigos, vampiros que nos está vendo. Isto non é bo para... Non, pero os vampiros que non se preocupen porque isto é algo moi para tomar no verán e os vampiros no verán, como ben sabedes, como hai moitas horas de luz, non... Aí está, non sale. Aí está, para que lle quitas eso lá. Isto é para que non repita. O allo, se lle quitas esta parte aquí de medio... A xente que repita onde queira, ti fai bastante porque está atrapallado e non vou tomar. Que non repita o allo. Pero non repita o allo, que? O allo que non che colla e que che este repitindo vindo o allo, así cada...
Moi ben. Moi ben, pois agora continuamos ca receita. Vai facendo. Vale, o seguinte que hai que botar, unha vez que temos os allos, vale, o que botamos é pemento deste. Pemento do grande. Pemento do grande. Non do pequeno. Pequeno de padrón non vale. Un pemento de padrón non vale. Que non é de padrón, que é de herbón. Pero xente de padrón, xente moi ignorante, xente moi ignorante neste mundo da cociña, de verdad. Xente fala por favor. A xente a veces non ten nin idea nin do que fai. Pois entonces, agora, botamos o pemento que é do verde e hai que botalo aí no... Aquí, no cacharro. E todo dentro, vale? Todo... Ui, que parece que se me... Moi ben. Pemento, allo... Isto está collendo unha pintaza de moito nabo, facemos así e botámoslo aquí. E botamos eso, pepinillo, que é o seguinte que temos que botar é pepinillo. Bota pepinillo. O pepinillo, gusta o pepinillo? Non lo soporto, eu o pepinillo non lo puedo ver delante. Aparte, non me gusta. Non confío moito no pepinillo, eu. Desde que o están metendo no gin tonic, non son eu... Eu a mí tampouco me gusta moito porque eu prefiro o gin tonic de toda a vida, con limón e gin, e con pouco tonic. Tonic Lamero. Tonic de la vuelta. Teño unha teoría sobre o pepinillo no gin tonic, que é porque hai un tipo que ten unha... Non, estás pasando bebendo, Ramón. Ten un pepinillo, unha fábrica de pepinillo, non un tipo. E sóbralle, porque un pepinillo non cho come nin Dios. Nin os nenos, nin os... A verdad que o pepinillo non vale para nada. Non vale para nada o pepinillo. E sóbralle daquela meteron ao mundo do gin tonic. Relaja. Meteron ao mundo do gin tonic. Ainda menos mal que tiña unha fábrica de pepinillo, senón unha de esterco, verdad? Porque senón meterían esterco no gin tonic. Sí, salúdame sempre, Moncho. Como estás? Me cago la... Moi ben. Bueno, pois agora vamos a facer o seguinte paso que é botarlle tomate. Este podíamos botar así, pero non collen. Non collen, por qué? Porque están enteiros e hai que quitarlle a pel e así, pero eu compro de supermercado e boto aí todo así. Uy. Que bonito, vaya ensalada fixeche, Xustillo, e metemos aí. E entón, isto, agora, o que hai que facerlle é pasarlle unha... Que pintaza ten eso. Gustache. Que ten unha pinta, eso, comes eso e non tens que tomar nada máis en todo o día, verdad? Ui, a verdad que isto é un alimento. Super nutritivo, pero isto que pasa? Isto botamos yo. Isto o que hai que facer é... Isto dijo che unha cosa, o que hai que facer. Se posa ao lado un cacho dunha tiriñas de churrasco e dunhas patacas fritas, eso igual hai alguén que non desesperes, Moncho. Isto ahora o que facemos é pasarlle unha batidora. Aí sí, hai que botarlle sal. Hai que botarlle un pouco de sal, porque senón... Aí estamos, así, pouco sal. Batidora, vale? Batidora importantísimo. E traballar sobre todo con moita seguridade na cociña, vale? Que eso é importantísimo. Todo verde e rojo, é como a... Unha batidora por aquí que... José Ramón debe parar. Uy, perdona, Moncho, que... Foi sin querer, que... Ahí estamos, a mí ya Casi me bato os huevos, me cago en... Estamos dicindo eu que este couso, este José Ramón, todo é verde. Debe parecer que somos unha vaca amarela. Mira que non chego aí. Ai, ui. A batidora, non sei para que carallo a quererás agora. Esta batidora que Moncho, que lle pasou a batidora esta? Toma bien, toma outra copa. Non quero. Que lle pasou a batidora esta, Que era a única batidora que tiña, que é unha batidora que me costou 400 euros. 400 euros a batidora. Foi hombre, que tengo que facer uns cócteles e uns combinados e tuve que picar o hielo. O que pasa co hielo debía ser da gasolinera e mira como quedou a batidora. Porque o hielo da gasolinera é moi duro. É que estaba o conselleiro da Agricultura máis o outro e querían combinados e tuve que facer iso. Que queres que lle faga? Toma un viño. Olvídate de eso, seguro que tan garantía. Olvídate de eso. Vaya boa. Veña, hombre, despide aí. Despide o programa de hoxe. Venga, despide aí. Isto foi todo e... Pero canta algo para despedir como fago. O que batir e nada, pois xa casi, xa o tedes, batídelo e é unha bebida super refrescante. Pois nada, isto é todo, a cociñar con Xosé Ramón. Salúdeme sempre. Salúdeme sempre con Xosé Ramón e Ramón. Moito. Está bueno.